Benvidos a unha viaxe fascinante pola xeografía da Grecia Antiga, un territorio cheo de historias, mitoloxía e descubrimentos. Imaginade vos explorando as terras nas que naceron e medraron filósofos, poetas, atletas e grandes persoaxes que marcaron a súa pegada na historia da humanidade. Neste vídeo descubriremos montañas, costas e illas encantadoras e as cidades-estado que formaron a Antiga Grecia preparadevos para mergullarvos nun mundo repleto de misterio e coñecemento. Foi precisamente a súa xeografía, caracterizada pola permanente presenza de mar e montaña, o que determinou a historia e o modo de ser da antiga Grecia. Un gran número de macizos e cadeas montañosas na zona continental e de illas nos seus mares non favorecían precisamente unhas comunicacións fluidas entre os diversos asentamentos humanos que poboaron Grecia. Por iso, xa desde os seus inicios, cada cidade constituíuse en estado independente, propiamente nunha cidade-estado, chamada Polis, cun pequeno territorio arredor. Ainda que todas posuían características comuns, como a mesma lingua ou a religión, cada unha presentaba tamén os seus trazos diferenciadores, dos que eran celosas defensoras, loitando sempre por manter a súa independencia fronte a calquera intento de dominio das demais. Doutra banda, a pesar da barreira xeográfica que era o mar, souberon sacar proveito e lograron conseguir unha sofisticada técnica de navegación marítima, favorecida pola proximidade das illas, que servían de ponte para as súas longas viaxes de comercio e colonización. Comezamos entonces o repaso da xeografía continental de Grecia. Na parte superior de Grecia, o Hélade, segundo chaman os propios gregos, atópanse rexións que tiveron contactos estreitos coas polis gregas sen seren eles mesmas orixinariamente gregas. Este é o caso de Macedonia, cuxa capital sitúase en Pela. Pois, aínda que se mantive illado e atrasada no longo do periódico clásico, entrará de cheo na historia grega polo seu rei Filipo, que conquistou polas armas e a diplomacia toda a ela, e sobre todo polo seu fillo Alessandro, coñecido como o Magno ou o Grande, un xenio militar constructor do que, ata o momento, foi o maior imperio universal, o imperio helenístico. Baixando por Macedonia, a península estreitase en dirección sueste ata chegar a moitos dos famosos asentamentos clásicos, pasando por Tesalia, por exemplo, cuxa polis máis importante era Larisa. Tesalia era unha zona chá, que destacaba pola produción de trigo e polos seus famosos cabalos, No extremo sur desta atopase o estreito das Termópilas, coñecido por ser o escenario da famosa batalla dos 300 espartanos. A continuación, ven a rexión de Beocia, cuxa capital Tebas rivalizou con Atenas e Esparta ao final da Guerra do Peloponeso, pola hexemonía de toda a Grecia. Chegamos así, indo cara ao sureste, a Ática, un gran cabo rodeado casi todo por mar, que obtiña grandes riquezas polas súas minas de prata do Laureón, as minas de mármore e tamén grandes plantacións de viñas e olivos. A capital de Ática, Atenas, é a polis que mellor representa os avances da cultura e as ciencias nesta etapa da antigüedade e da que máis influencia segue a perdurar na historia actualmente. Volvendo ás xairas de Tesalia, se baixamos agora cara ao sureste, chegamos á rexión de Acarnania, que está ao carón das Illas Ónicas, unha das cales é Ítaca, a patria do famoso Ulises, chamado Odiseo en grego, a que chegou logo de percorrer durante dez anos o mar arredor da Guerra de Troia. Non moi lonxe na rexión de Fócide atópase Delfos, o santuario relixioso máis importante da Élade. Aquí é onde unha sacerdotisa titulada Pitia pronunciaba as súas profecías ou oráculos en nome do deus Apolo aos grandes personaxes que a consultaban por exemplo, Licurgo, o que ideou a construcción espartana e sentou as bases da disciplina militar, ou Creso, o rico lei de Lidia, en Asia Menor, que mal o oráculo e perdeu o reino e a vida, ou enfrentarse alegremente a todo o imperio persa. A vista de Delfos atópase tamén o monte Parnaso, que, segundo a mitoloxía, estaba habitado polas musas, as donas da sabiduría e das artes. Se baixásemos cara ao sur, unido ao continente por unha estreita franxa de terra chamada Istmo de Corinto, que debe o seu nome á cidade situada no extremo sur, atópase a península do Peloponeso. Érguese ali outro dos grandes enclaves relixiosos de Grecia, Olimpia, dedicada ao chamado pai e rei dos deuses, Zeus. Nesta polis celebrábanse os xogos olímpicos cada catro anos, como actualmente se sigue a facer hoxe comprometéndose as polis a deixar as rifas e as batallas para competir pacíficamente nas diferentes modalidades deportivas. Logo de deixar a región central de Arcadia, de riqueza gandeira e fama literaria de pastores e vida lídica no campo, chegamos cara ao sur, a capital de Laconia, ou la Cedemonia, Esparta, a gran rival de Atenas, e oposta radicalmente aos ideais democráticos pois estaba constituída como unha sociedade cuxo obxectivo existencial consistía en manter aterrados aos seus escravos que procedían da rexión conquistada de Mesenia. Chegamos entón á xeografía das illas e rexión costeiras. Xa remotada a zona continental peñen as numerosas illas, máis de 2000, que constituen casi o 20% do país. Ademais das illas xónicas que xa mencionamos están as cícladas, no eseo meridional, unhas 30 illas, entre elas Delos, o lugar de nacemento dos deuses emelgos Apolo e Artemisa. Mais aló, cara a actual costa turca, atópase o do decaneso, palabra que significa as doce illas. A maior Rodas foi famosa por ser a sede dunha das sete maravillas do mundo antigo, o coloso de Rodas. Cara ao norte, ao longo da costa turca atópanse Samos, Kios, a illa onde se cree que naceu Homero ou autor da Lía da Odisea, e Lesbos, o berce da poetisa máis famosa da época antiga, Safo. Todas elas forman as chamadas illas esporadas, tamén coñecidas por dispersas. No extremo meridional atópase a maior das islas gregas, Creta, fogar da primeira cultura avanzada do Marexeo, a chamada civilización minoica, no segundo milenio antes de Cristo. Pero a Antigua Grecia non se limiteu a asomarse nos seus territorios orixinais, pois as necesidades económicas ou a inestabilidade política das polis levou dende moi cedo os seus habitantes a explorar novos territorios. A primeira en ser colonizada en algún momento da prehistoria foi a costa occidental de Turquía, Logo, durante o século VIII a.C., fundáronse colonias ao longo da costa turca meridional e o Levante, así como en Sicilia. O século VII e VI foron os de maior expansión. O Mar Negro viuse rodeado de asentamentos gregos. Surdiron cidades dispersas polo litoral do sur de Italia, o sur de Francia, Córsega, Egipto e Libia e mesmo a costa mediterránea de España foron testemunhas dos asentamentos gregos. Este é entón o marco xeográfico onde se produciu o desenvolvemento histórico de Grecia. Foron, portanto, o mar e as montañas as que determinaron dúas das características máis notables da súa historia. A división política en numerosas ciudades estado independentes e a apertura a outras terras e civilizacións que serviron como canais de transmisión non só de produtos comerciais, senón de ciencia e cultura. Na seguinte unidade veremos esquemáticamente como se desenvolveron estas, a través das súas distintas etapas históricas, cos seus protagonistas e feitos máis destacados.